área arqueolóxica de Tourón é un dos conxuntos de arte rupestre ao ar libre máis singulares de Galicia. Segundo os investigadores, estes vestixios datan do final da época do Neolítico e da Idade de Bronce. Foron realizados, por tanto, aproximadamente entre os anos 3000 e 2000 a.C. Cazoletas, combinacións circulares, zoomorfos, trisqueles e esvásticas son algúns dos motivos destes gravados, que van desde paneis sinxelos a composicións extraordinariamente complexas para a época.